Vila García porase este ano no primeiro nivel da música clásica coa organización do New Millennium International Chamber Music Festival. A vila será sede oficial en España dun evento que se celebrará noutras cidades do mundo. Nos é unha honra poder ser sede de un festival internacional que se vai desenrolar en cidades como Viena, Sofía e Vila García. Neste ano 2023 estará como cabeceira, non? Albergando este festival e posicionándonos, como vos decía anteriormente, nese mundo internacional no eido da música clásica. O festival desenvolverase do 5 ao 7 de abril. Estará composto por 4 concertos que terán lugar no auditorio no Salón García, no Pazo de Rubiáns e no Pazo do Castriño. Por Vila García pasarán artistas de primeiro nivel como a directora artística do evento, Miranda Liu. Durante o concertino, estivo de concertino na Orquestra Nacional de España e ora desenrola a mesma faceta en Barcelona, pero a sema de concertino da Orquestra do Festival de Gstaad en Suiza. Matthew Herzog e Kirill Slotnikov, viola e cello, quizás son dous dos músicos de cámara máis importantes do mundo. Foron os fundadores dos cuartetos Eben e Jerusalén, que son auténticas referencias mundiales na música de cámara, e realmente telos en Vila García é unha auténtica honra. No caso de Jordi Chaidze, é un pianista de orixen georgiano, un gran virtuoso que vive en Berlín e que gañou numerosos premios internacionais. Adriana é casi veciña nosa porque Adriana é portuguesa e desenrola a súa faceta na Orquesta da Santa Cecilia de Roma e unha das flautistas máis reputadas de Europa. O cartel complétase con 2 artistas galegos como son Inés Picado e Darío Mariño. A eles hai que sumar o talento dunha selección de diferentes alumnos dos conservatorios da Contorna, e que o New Millennium tamén ten unha vertente formativa. Este proyecto siempre ha tenido 2 lados. Hay conciertos y también hay clases magistrales de violín, cello, flauta, clarinete, piano y música de cámara. Y el pasado hemos podido expandir el festival y empezó la Academia Internacional New Millennium. Os concertos serán gratuitos agás do Pazo de Rubiáns, que terá un custo de 26 €, e o último no Pazo do Castriño, que será exclusivamente para os socios da Sociedade Filarmónica de Vila García. A sociedade ten abertas as inscricións para todos aqueles interesados en unirse á asociación.